Nicolás é un neno músico da Limia, cun talento espectacular que dedica a maior parte do seu tempo a tocar a percusión, pero coa gran dedicación que require a música non pode ir ao fútbol, como case todos os seus compañeiros do cole, que xogan nos recreos as típicas pachangas, e rinse del, porque é diferente e non sabe xogar a este deporte. Este feito vai nos reflexionar moito sobre o bo que é ser diferente e sobre a educación dos nosos fillos nos valores. E tamén que cheguen a valorarse a eles mesmos, sen a necesidade de que a súa autoestima dependa do que outras persoas pensen deles. Todo comeza cun soño onde os pesadelos, xogos e o fermoso espertar crean unha atmosfera de inocencia trasladándonos no tempo e facéndonos aflorar sentimentos daqueles tempos tan felices. Este é o soño do pequeno Trasno, o soño de Nicolás, un mundo maravilloso, cheo de fantasía, ilusión e moita música. Este mundo maravilloso esvaécese, mudando nun ambiente terrorífico, no que o home do saco se vai acercando pouco a pouco a Nicolás e intenta atrapar, impedindo que poida soñar e desfrutar da música.
loitar con todas as súas forzas, vai loitar polo seu soño, pola súa paixón, e non vai permitir que o home do saco llo arrebate. Loita convértese nun pesadelo do cal Nicolás non é capaz de sair, ata que, de repente... noite desaparece, o pesadelo esfúmase dando paso os primeiros rayos de sol de Lourenço. O son das campás e dos pasaros fan espertar a Nicolás, volvendo así o mundo dos xogos, da imaginación e da fantasía, onde Nicolás poderá cumprir o seu soño, ser músico.